¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy vamos a hacer un repaso de la actualidad, no solamente de Ferrol, sino de toda la comarca. Lo haremos con la responsable comarcal del Bloque Nacionalista Galego en Ferrolterra, Mercedes Tobío. Muy buenas tardes, señora Tobío. Hola, buena tarde. Bueno, vamos a empezar hablando de una de las visitas más importantes que se producía a Ferrol en los últimos días, como es esa visita del presidente de la SEPIC. Bueno, ¿qué conclusiones puede sacar, ¿no?, después de este encuentro, ¿no? Bueno, a verdade é que a visita efectivamente era unha das visitas máis agardadas, pero porque se puso nela moitas esperanzas, non? Pero a verdade é que non cumpriu para nada cas expectativas que se tiña. Foi unha visita casi de cortesía, donde tamén hai que decir que a súa, por así decirlo, a súa organización ou o seu, como debería ser, o seu formato foi un pouco esperpéntico, polo menos o que respeita desta organización política que é a que está a falar, e bueno, e que pouco ou nada trouxo a nosa comarca, non? Estábamos a abordar un problema tan importante na nosa comarca como é o sector naval, que dentro do Bloque Nacionalista Galego consideramos como o corazón desta comarca e que creemos que está, pois, a botar os últimos latesos, non? Os derradeiros latesos. Entón, bueno, esa visita que tiña que ser de alguna maneira o compromiso que se estaba solicitando desde a propia comarca para a situación do noso sector naval, pois nada fixo, quero dicir, nada aconteceu. Eso sí, tamén hai de dicir que a convocatoria que durante moito tempo, durante días, hai unos medios de comunicación dicindo que todos os alcaldes da comarca estaban convidados, non era certo. É dicir, nós non tiñamos ningún convite, e o digo polo alcalde de San Sadurniño nesta ocasión, pero non tiñamos un convite a participar nesa xuntanza. É dicir, foi un apaño que se fixo a última hora, onde estaban convocados a mancomunidade, e que non estaban convocados todos os alcaldes. Desde logo, o noso alcalde, o alcalde de San Sadurniño, ao igual que outros que non estaban convocados, subiron a esa sala, porque entendíamos que tiñan que defender todos os 21 concellos que levaron declaracións institucionais, e sobre todo 21 concellos que están comprometidos co sector naval, tiñan que ir pedir responsabilidades a donde tiñan que ir facelo, non? E, bueno, pois a xuntanza dou de sí, quedou que ele non viña anunciar nada, que non tiña que anunciar era outro, e simplemente foi unha visita turística que agardamos que faga moitas ao longo da súa vida, pero eso sí que tamén as pague do seu peto, non? Porque tampouco trouxo absolutamente nada para Ferrol, desgraciadamente, ademais. Bueno, nas últimas, cando culminaba esta reunión, esta visita, declaraba el presidente de la SEPI que no descartaba en un breve espacio de tiempo nueva carga o nuevos contratos para Navantia, ¿no? Bueno, sin concretar, pero bueno, avanzaba eso, ¿no? Claro, pero é que desgraciadamente nesta comarca, sin concretar, levamos moitos anos. Quero dicir, non estamos nese momento agora mesmo. Agora estamos no momento de concretar e de responsabilidades e de exixir compromisos que había con esta comarca. Quero dicir, o problema de Ferrolterra ao respeito do sector naval non é un problema novo. É dicir, eu entendo que haxa un goberno da Xunta ou do Estado que entre novo a formar parte, ou por así decilo, a levar esa responsabilidade e que se encontre cun problema novo. Pero é que cando faz promesas electorais nas eleccións municipais e nas asambleas xerais e nas eleccións xerais, supoño que farás con coñecemento de causa, e supoño que o sector naval de Ferrol creo que é ben coñecido da súa situación a nivel de Estado. Polo tanto, o que tens que facer é abordar esa situación e dicir o que hai, e agora era o momento de que iso se reflexara nun compromiso. Non é o tempo de abordar, como nos dixeron, de abordalo nunha comisión que vai estudiar a viabilidade do dique flotante ao respeito de Ferrolterra. Bueno, se hasta estas alturas, se a estas alturas do problema resulta que nin siquera temos evaluado ou temos avaliado se o dique flotante é posible ou non, pois peor ainda o poñemos, non? Entón, bueno, eu creo realmente que, desgraciadamente para a comarca e para toda a cidadanía, foi unha visita bastante desafortunada, non? Foi unha visita que non cumpleu expectativas e que casi me atrevería a decir, como moitos cidadáns ademais dixeron e manifestaron, que casi se viñeron de novo a rir desta comarca.
Hablaba de una infraestructura importante y demandada, además, como es la del dique flotante. En principio, bueno, no parece que vaya a estar una, a haber una partida presupuestaria en los presupuestos generales del Estado, aunque desde el Partido Popular se dice que no es imprescindible esa partida para su construcción. ¿Qué opina el BNG? ¿No? ¿Puede haber otras alternativas? Vamos a ver, si esa puede ser a vía, entonces peor o poñemos, porque entonces a solución se podía estar feita. Que dicir, a solución se podía vir por outra vía, si é que efectivamente é así. Nos solicitamos, e así se presentou unha emenda do Bloque Nacionalista Galego a respeito dos orzamentos xerais do Estado para este ano 2012, que foi rexeitada por parte do Partido Popular. Entón, bueno, eu tamén quero dicir, a ver, antes de que estuvera o Partido Popular no Goberno do Estado, había un compromiso por parte da Xunta de Galiza, donde ademais a propia Xunta de Galiza se de alguna maneira se responsabilizaba e aportaba metade dese financiamento, que agora, cando chegou o Partido Popular ao Goberno do Estado, curiosamente desapareceu esa proposta, non se sabe que pasou. Hai acordos unánimes no Parlamento Galego a respeito deste tema, e bueno, efectivamente, non é esa saída, non é preciso ter unha partida orzamentaria nos orzamentos xerais do Estado. Bueno, entón a solución xa podía estar feita, xa podía estar en riba da mesa, pero tampouco é o caso. Entón, desde logo para o BNG, nós temos clarísimo que o dique sería agora mesmo unha saída á falta de carga de traballo que ten agora mesmo na Navantia. Sería unha saída, e ademais unha saída que tuvera, de alguna maneira, vistas ao futuro, porque nós sabemos que se o levantamento do veto é efectivo, é preciso dique flotante para estes astaleiros. Bueno, entón, eu creo que hai unha consecución e que son tres cousas que van enlazadas e que van, de alguna maneira, a facer posible un futuro do sector naval nesta comarca. Que pasa? Pois que eu penso que todo o mundo non está polo mesmo. Eu penso que non todo o mundo pensa que o sector naval é estratégico, ou polo menos que non se debe, de alguna maneira, potenciar nesta comarca. Tamén é así. Entón, bueno, hai que decilo. Nós creemos que é fundamental, para o corto prazo, é fundamental. E logo, con vistas ao futuro, é preciso, porque os propios hosteleiros o din. E ademais, conxuntamente, se conseguimos o levantamento do veto antes ou despois de 2015, é preciso facelo para a construcción naval civil. Entón, bueno, unha cousa ten que ir encadeada ca outra. E é necesario para o futuro do sector naval nesta comarca. Se realmente se cree que é un sector estratégico. E hai unha lei do Parlamento Galego aprobada por unanimidade que así o di, e donde o Bloque Nacionalista Galego cree que é un dos sectores productivos nesta comarca é o corazón. Se iso non o entendemos así, pois esta comarca morrerá económicamente falando. Hablábamos dese encuentro con o presidente da SEPI, justo ao día seguinte se anunciaba desde a Xunta un acordo con a petrolera mexicana Pemex. Cree que pode beneficiar de alguna maneira este acordo a Navantia Feneferrol? Bueno, a ver, hai cuestións técnicas que seguramente a mí se me van a escapar, pero eu penso que non. Ainda, de alguna maneira, valorando positivamente a nova, porque é unha boa nova. É dicir, hai un sector naval no sur, que ademais ten unhas características propias que non son as mesmas que o que sería o sector naval na Ría de Ferrol, pero que poden ser, de alguna maneira, unha pequena ventana que se abre a un espazo viciado, por así decilo. Entón, sí que pode ser un alento neste momento para o sector naval ao respecto do sur. Agora, que iso pode ser unha vía cos encargos, co convenio, que se verá en riba da mesa como é tamén, porque tamén se nos escapan as características técnicas dese convenio, pero eu penso que a un primeiro análise, eu penso que ao respeito de Ferrol, independentemente de que algún auxiliar poda cooperar de maneira puntual, eu penso que non. Desde o BNG, desde logo, ese análise por parte da comarca non supón unha nova que poida afectar positivamente, independentemente de que si valoremos de unha maneira positiva ese convenio. Agora ben, se iso se puder abrir a outras vías, eu me imagino que o goberno estará facendo o que teña que facer, que tampouco o vexamos como un mérito máis ou unha medalla a poñer. É o traballo que teña que estar facendo o goberno da Xunta e o goberno do Estado e a propia dirección de Navantia de buscar carga de traballo. Entón, bueno, se se abre unha vía, benvida sea. Desde logo non vamos ser nós quen lle poña tachas á obra, non? Pero eu
sinceramente pensamos que, desde logo, e desde o BNG, a respeito do sector naval e da situación, eu penso que a influencia nos hosteleiros da ría non vai ser para nada, quer dizer, que non vai ser visible, non? Porque ademais temolo aí, quer dizer, Navantia ten construcción, o que nos conocemos como Bazán, é construcción militar, sabemos que a construcción civil vai en función da facturación do sector militar, con un 20% que ten que compartir coas factorías do sur, e sabemos que está o veto en Fene, polo tanto, remolcadores aquí non se vai a poder facer, non se vai de alguma maneira viabilizar esa infraestructura aquí de ninguna maneira, xa digo, independentemente de que algún auxiliar, de que empresas auxiliares podan cooperar de maneira puntual nese traballo que se poda desenvolver no sur. Hablábamos antes de los presupuestos generales del Estado en relación a esa infraestructura como es el dique flotante. Además, hay otras necesidades en la comarca como ese acceso ferroviario al puerto exterior. Bueno, en general, ¿qué valoración hace de los presupuestos generales en relación a las necesidades de la comarca, ¿no? Bueno, a valoración eu penso que ninguén pode facer positiva. Incluso, honestamente, e se foran objetivos desde o propio Partido Popular, eu penso que tampouco pode ser positiva. E se o fan, pois, sería unha actuación meramente partidista. A ver, eu falo polo que corresponde ao Bloque Nacionalista Galego. Nos fixemos, sabemos que o momento económico é difícil, pero sabemos tamén que se o investimento non vai para, de alguna maneira, fomentar a economía productiva, sabemos que deste furado non vamos a sair, non? Entón, bueno, nos apostábamos, porque se fixera, e así o reflexamos nas propias emendas presentadas polo BNG,